Pois aí o ben, foi un momento xa para a historia inesquecible, a tan agardada eclipse. Agasallounos cunha pequena noite que parou os reloxos, pero antes e despois dese instante da totalidade, a luz que ia caendo e a luz que ia renacendo foron deixando rostros de asombro, de emoción e de beleza. Polo que puidemos ver, poucos quedaron decepcionados e moitos si que foron os sorprendidos despois de contemplar este fenómeno natural. Que tal como están? Moi boas noites, non imos falar de outra cousa nos vindeiros días seguro. Entre outras cousas, o litoral da Coruña tivo o privilexio de ser a porta de entrada da eclipse na península. Acababan de dar as 7:30 cando a lúa comezou a proxectar a súa sombra sobre lugares como Estaca de Bares ou tamén en localidades como Mera, en Oleiros, onde ti continúas. Pablo Muñoz, moi boas noites. Un privilexio seguir aquí nun especial que durou prácticamente 2 horas e media, no que pudemos trasladar ás súas casas un acontecemento histórico e tan especial como foi esta eclipse. 2 drones, 12 puntos de directo, 12 sinais da Axencia Espacial Europea, da NASA, dun globo aerostático cunha sonda a 30.000 metros de altitude. En definitiva, todos os recursos, máis de 100 traballadores hoxe para poñer colofón a un traballo de meses da Televisión de Galicia e da Corporación de Servicios Audiovisuais para cubrir como merecía unha cita tan agardada e que ademais pagou a pena, mereceu a pena. Entre os enclaves onde estivemos en directo cos compañeiros desta casa facendo servicio público na eclipse, retransmitindo desde a Veiga, na provincia de Ourense, nunha praia fluvial continúa ali o noso compañeiro Alejandro Álvarez. Alejandro Álvarez, que tal? Moi boas noites, vemos as sombras detrás de ti, aínda queda xente aí. Sí, efectivamente, moita xente que incluso deuse un baño nesta praia fluvial para mitigar esas altas temperaturas que comenzaron a baixar uns minutos antes desa eclipse total de sol. Unha ocultación ao 100% que foi o que poidemos vivir dende aquí, dende a Veiga, e que durou aproximadamente uns 43 segundos. Pero aquí, nun dos puntos máis altos da nosa comunidade, aínda continuará a troula. Agora toca a actuación do grupo A Roda e incluso durante esta noite poderían visualizarse tamén as persoas. Segue habendo actividades, segue habendo movimentos, segue habendo desplazamentos e temos a posibilidade de ver en directo como está agora mesmo. Por exemplo, estamos vendo Alfonso Molina a través das cámaras de Dirección Xeral de Tráfico como está a esta hora a que é a principal vía de entrada e saída da cidade da Coruña. Vemos certa intensidade de tráfico, pero non hai incidencias. Cambiamos de provincia da Coruña, vemos Pontevedra, Ponte de Rande, certa intensidade cando son as 9:51 minutos, case 52, pero tampouco a esta hora desde esa posición vemos ningunha incidencia. A eclipse total de sol foi unha gran oportunidade para que os científicos estuden eses fenómenos. De feito, un grupo de 30 astrónomos españois puido seguila a eclipse desde o aire, nun avión operado pola compañía Iberia que foi retransmitindo, aí estamos vendo, todo o proceso a 11.000 metros de altitude por riba das nubes. As cámaras captaron unha perspectiva inédita, claro, desta eclipse. Con este material vanse facer ata 4 estudos científicos. Neste día hai outras novas tamén máis alá da eclipse. Por exemplo, Alfonso Rueda dixo esta mañá que a tramitación da fábrica chinesa de SAIC continúa en Ferrolterra. Rueda asegurou que o Goberno Central lle confirmou que respalda a implantación da automobilística en Galicia. A postura do Ministerio de Defensa será favorable, insisto, con eses condicionantes lóxicos, a que exista esta instalación. Eu agradezo, volvo a facelo, a coordinación que neste tema estamos tendo dende o principio. Creo que como deben facerse as cousas entre Xunta e Goberno de España. Non é comparable cunha eclipse total de sol, pero sí que nesta casa estamos contentos porque en breve, no mes de setembro, imos iniciar unha nova programación. Esperamos sorprendelos con ela. Este outono, algo vai cambiar. Hai vidas que non necesitan inventarse. Vamos tirando, hoxe moitas misas temos, pero bueno, a full. Licencia para desinsectizar.
movimientos del piquillo. Hai amores capaces de cambialo todo. Segredos que é mellor non saber. E cando a vida se complica, Tocou un euromillón. Pero unha barbaridade. sempre nos queda rir. Cando toca celebrar, aquí xogamos noutra liga. Esto é puro talento galego. E se puidésemos volver onde todo comezou, porque aquí todo pode pasar. Este outono vas estar mellor a galega. E tamén todo pode pasar esta noite na Praia das Catedrais coa mellor música. Tamén desde ali vai despedir o que é xa un día histórico esta casa. Lucía Rodríguez. Pois así, aquí continúa a festa despois de que milleiros de persoas se chegaran para ver a Eclipse. E con quen? Con moitos artistas que van pasar por este escenario. Panorama City, Novelouro, tamén estará Francisco, así que música para todos os gustos. E non só iso, imos poder ver tamén imaxes inéditas de Eclipse ao longo da nosa xeografía. Cando vai comezar isto? En canto remate o fútbol ás 11 en directo na Televisión de Galicia dende aquí, dende as Catedrais, Ribadeo. Bueno, pois marchamos porque non temos tempo para máis. Mañá seguimos informando sobre a Eclipse e agora quedan co partido. Grazas por acompañarnos.